Imos coa información deportiva. O Club Natación Boiro participará no Campeonato de España Absoluto en novembro, que se disputará en Mallorca. O principal objetivo deste ano é seguir crecendo como clube. Comeza unha nova campaña para o Club Natación Boiro e faino co principal objetivo de mellorar como entidade e ir dando pasiños cara un maior nivel competitivo. Logo dun ano pasado moi condicionado pola pandemia, desde o clube poñense como obxectivo mellorar os resultados do ano pasado. A intención principal do clube é seguir crecendo un ano máis, a que vimos de, de nivel relativamente baixo, e sempre a idea é seguir mellorando, a máis que temos rapaces moi xóvenes, que pouco a pouco xa facendo maiores, entón é a idea é que o nivel do clube ano a ano xa un pouco máis alto. Ese é un principal objetivo deste ano, é seguir mellorando como clube. Penso que vai ser un ano mellor, unho, porque os rapaces xa leva unha trayectoria de entrenamiento e eh, tamén porque temos máis facilidades para entrenar, o ano pasado estuemos todo ano entrenando en Rian, de Rianxo con máis dificultades, este ano estamos en Boiro o ano pasado tuemos moitas baixas por o tema iso de desplazamentos a Rianxo e entón este ano, bueno, unha que aumentaron as altas e dúas que tamén contamos cas escuelas de natación que organizamos en Boiro e temos moitos máis rapaces aí para a futura canteira do club. Este curso espérase que veña moi cargado de competicións, xa que o ano pasado a COVID provocou unha inestabilidade e incertidume continua, por iso desde o clube boirense pretenden poder encarar un ano moi activo tanto en natación como en triatlón. De momento non temos un calendario aprobado, imaginamos que algunha traba verá, pero bueno, eu conto que xa será un ano casi normal a nivel de competición, a nivel de número de competición. Despois, como se como transcurran as competicións, Pois, pues, en tema de protocolos, aí xa non sei. De momento non sabemos nada deso. Esperemos que sea un ano normal, donde se espera que haya moito competición, tanto de natación como de triolón. E se si esperamos un ano normal, de moito competición, sí. A primeira gran cita terá lugar en Mallorca en novembro, co Campeonato de España Absoluto de Natación, no que o Club Natación de Boiro terá representación da Amán de Manuel Pérez, ainda en categoría junior. Temos en mente un campeonato importante que o gato de España de natación absoluto, é o primeiro ano que vamos a competir nunca de España absoluto de natación, a finales de noviembre en, en, en Mallorca. É vai ser o primeiro gran objetivo da temporada. A pesar de que ainda é moi mozo o adestrador do club... Vou só cun rapaz, é un rapaz moi bo, é ser o primeiro ano de junior, é o campeonato é absoluto, todo é o principal objetivo do campeonato é que o rapaz se vexe competitivo aí, e vexe o nivel que hai a nivel absoluto en España, é, como aprendizaje pero bueno, buscando o mellor rendimento posible para el, obviamente. Eso sí. Natación Boiro asegura que hai que ir paso a paso e que hai etapas, pero sempre cos pés na terra. De momento vamos paso a paso, hai que ir cumprindo etapas, e xa o futuro está no, na súa man, e, cada un hasta onde, hasta onde poda chegar e hasta onde queira chegar. O Club Natación Boiro conta a día de hoxe con 60 licencias de natación e cerca de 40 na disciplina de triatlón. para esta temporada 2021-2022.